do Centro Educativo, un programa de edición de audio e grabación profesional para a radio escolar do centro e un vale de 300 euros en libros da editorial Calandraca. Xusto, por favor. Pois neste terceiro premio de secundaria, o xurado valorou o traballo de documentación traslado despois á súa propia contorna. Por reflectir a dura realidade sen sair da súa localidade, por manter o fío conductor, amosando de xeito práctico a capacidade de lembrar a través do ritmo, o ensino e o agarimo. O premio vai para o IES Ramón Cabanillas de Cambados, polo podcast O Xardín da Memoria. Parabéns. Bo día a todas e todos. Hoxe, desde o IES Ramón Cabanillas, o alumnado de primeiro e de cuarto da ESO, presentamos vos o Xardín da Memoria. Arriba, gañadores. Dime como te chamas esta xente, María? Que máis? Ao centro. Moi Nora boa. Hola María e hola a todos e todas os nosos amigos e amigas do Centro de Por aquí, Lembranza. por aquí. En principio, remitímonos á experiencia de Paz Aí están Reina, eles, unha muller de detrás o 73 vídeo anos das súas visitas á radio e sonando de fondo o podcast que podedes escoitar na página web de Radio Pontevedra xunto aos demais que chegaron á fase final destes grupos. Vamos xa coa entrega de premios, que son moitos, importantes. Entrega o vale de 300 euros en libros da editorial Calandraca, Adrián Ballesteros. Entrega agora o cheque de 1000 euros Mamen Hermida en nome de Radio Pontevedra. E entrega o terceiro premio José Hermida para eso, presidente da Diputación, Luis López. E quédanos a entrega do vale para o programa de edición de audio de grabación profesional que fai entrega del Roberto Recarei pola empresa Asta. Quedónos atrás, disculpas. Eles son os gañadores deste terceiro premio con un podcast con un contido moi interesante. O Xardín da Memoria chamase, non? Ese podcast. Fostedes a un centro de maiores. Quen é o portavoz? Moi ben. Fomos ao centro Podes de coger os micros. Lembranzas, fomos á localidade. Perdón, que non se ben. Repite. Fomos ao centro de día Lembranzas na nosa localidade e entrevistamos a moitas persoas maiores e as súas cuidadoras tamén que teñen que ir a ayudar a moitas familias. E falastedes sobre todo con personas incluso que teñen algún problema de demencia, que teñen Alzheimer. Contanos como foi a experiencia. Foi, pois, motivadora para nós, moi bonita, que sempre recordaremos todos xuntos. Tamén entrevistamos a Alba, da Asociación de Familiares Enfermos de Alzheimer, que explicounos como traballaban con eles, como os coidaban e o que sentían e como recordaban as cousas da súa xuventude. Escoitei o podcast e, se non lembro mal, incluíades a unha señora maior que ten Alzheimer, que ten demencia, pero que curiosamente recordaba as cancións e cantaba. Sí? Cantou o himno galego? Sí. Contanos, profe. Bueno, tratábase un pouco de, a través da música, activar esos recordos que, paradóxicamente, a xente con Alzheimer é capaz, non, de acordarse de cancións moi antigas, porque tamén hai outras cancións dos anos 60 que recordan perfectamente a letra, sin embargo son incapaces o mellor de recordar pois, que fixeron fai 5 minutos. Facedes ademais un tributo aos avós. Sí, moi importante, sí. Este é un proxecto máis amplo, o podcast forma parte dun proxecto máis amplo, que se trata un pouco eso, de rendir un pouco unha pequena homenaxe dentro do centro aos avós, a súa memoria, a lembranza, e conectar tamén o alumnado cos avós, non? Como dun xeito, non? Eu creo que máis hoxendía na sociedade, non? Que pasa moito tempo cos seus netos, é fermoso. Bueno, pois, Parabéns. un traballo fenomenal, un tema espectacular, o que demostra tamén que a radio escolar sirve para integrar o centro as edades máis novas coas persoas maiores e falar de todo tipo de problemas. Visibilizar, Visibilizarlos.
esta doenza que desgraciadamente pues está muy... Facemos a foto? Facemos foto de grupo. ¿Está? Perfecto. Pues a celebrar ese premio. Chegou o Intre de coñecer o segundo premio José Hermida para secundaria, que está dotado con 2.000 euros para o centro escolar. Un vale de Mobu Deportes por